Bo día, o meu nome é Carme Junyent e sou membro do Grupo de Estudo de Linguas Ameazadas. A miña intervención nas xornadas de reflexión para o ensino popular será sobre a transmisión de linguas alóctonas. O GELA iniciou hai máis de 15 anos o inventario das linguas que se falan en Cataluña. A partir desta información realizou diferentes proxectos sobre actitudes e cuestións didácticas e nos derradeiros años ven orientando a súa pescuda para a transmisión de linguas alóctonas. A observación xeral é que, unha vez fora da casa, a tendencia é transmitir a lingua padrón e raramente as variedades locais. Moitas grazas polo convite, vémonos en abril.